Muy ben, vamos a continuar agora co grupo de danza que nos vai interpretar a Rosca do Galo e máis os cruceros.
Vamos a ver, o grupo de panderetas nos vai interpretar ahora a Foliada de Ribadeo. E donde vas, María?
Aquí rematou a actuación das escolas da Asociación Amigos da Gaita e remata tamén este acto. Repito as gracias a todos ustedes pola súa asistencia e vamos a rematarlo co himno galego, para o cual lles pido que se poñan de pé.